Aprenda a contar. A do Filfo, que? Ai, como pode falar? Por favor, conselleira, usted non é a miña compañeira. Creo que nunca compartín pan con usted. Menos gracias a Dios. Non me interesa tampouco, pero non me chame compañero, por favor. Ou se non pida que despois disculpas, que foi unha perda... Caballero, le dije, no compañero, caballero. Pois aclare, por favor, secretario, que era caballero. Secretario, fai media hora que non escribe. Fai media hora que non escribe. Creo que había que nos dir que en 15 meses abriron 17 expedientes e que ten 15 sin mover ni unha palla, que permitiu que se paralizasen todas as actuacións urbanísticas anteriores, que permitiu que se acumulasen as sentencias judiciais favorables ao Concello sen mover ni un dedo. Sen mover ni un dedo. Obras precintadas. Perdón, que permitiu que continuasen obras precintadas, con orde judicial de precinto e autorización... Obras que vienen de mucho atrás y que no se ha hecho nada. Pero, por favor... Non te enteras de nada. De moi atrás, concelleiro, non poden vir. De moi atrás, leva vostede 15 meses. Supoño que acabarán vindo da prehistoria, cando levemos 2 anos, e seguirá todo igual. Estou dicindo, está habendo actuacións urbanísticas en obras precintadas, en obras onde o xuiz, primeiro, a autoridade municipal, e despois o xuiz dixo: este señor non pode seguir, nun claro desacato, non só o Concello, o xuiz. E vostedes, aparte de alborotarse aquí e decir que non fai máis nada. As multas coercitivas que se conseguiron en recursos judiciais presentados polos interesados, se dou a razón ao Concello, non se está movendo ningún. Esa é a triste realidade. Efectivamente, teño que dicirlo porque sabe todo o mundo, é de escándalo. No seu departamento vívese de maravilla, non teño inconveniente de dicirlo. Sabe todo o mundo, mira o todo o mundo. No seu, eu que sei se engordo ou non me importa. Eu, mira, particularmente engordaba por estrés. Se usted engorda por estrés ou porque está de vacacións, é problema seu.